quería agradecervos, non, todo ese traballo durante tanto tempo, e o queríamos facer a benvida co que mellor que facemos as galegas e os galegos, que é comer e beber. Nos comemos e bebemos mellor que ninguén. E por qué? Porque temos o mellor producto do mar e da terra e porque temos uns viños excelentes. E o queríamos facer da man do Manuel Antonio. Nos temos en Vigo unha enorme sorte. Temos un centro de formación profesional que ten unha enorme calidade e que permite formar a rapazas e rapaces para que a atención na hostelería sexa de altísima calidade. E temos a sorte de que temos os mellores formadores e as mellores formadoras e un centro que é referencia en Galicia. Eu estou agradecidísima ao Manuel Antonio, que para min ademais son amigos. E finalizo falando dunha asociación en particular, elas xa sabían que seguramente o faría, que é a Rede de Mulleres contra os Malos Tratos, que traballa aquí no Casco Vello, a que eu, xa saben, admiración que lles teño, o traballo maravilloso que realizan a favor das mulleres que sufren moito, que sufren violencias, elas están aí ao seu lado e é un orgullo para nós. De verdade, de corazón, gracias.